Bueno, máis que unha venda é unha doazón, porque, claro, Barrié compra a casa por 342.000 euros nun sábado, pesetas, non? Ella vende 3 días despois por 25.000 pesetas. E hai, ademais, neste caso, existir unha simulación absoluta. Esas dúas operacións, tanto a compra por Barrié como a venda por parte de Barrié a Franco, non, a través da súa esposa, pois tamén di o Código Civil que serían nulas de pleno dereito. E a proba de que toda esta operación, subasta, compra, Barrié, despois, era unha simulación, é dicir, unha fraude de lei, non la dá esa carta de Ricardo Catoira. Ricardo Catoira era o xefe da Casa Civil de Franco, non? O subsecretario de Facenda do 1 de agosto de 1962. Esta carta foi descuberta polo investigador Carlos Babío, e ali esta carta vou na ler así en español, como estaba a dicer: mi querido amigo, tengo el gusto de comunicarte que hoy por fin ha terminado el plazo para la subasta de la célebre casa que tanto deseaba su excelencia. Hoy también se reúne el pleno para adjudicarla a un particular y venderla a la señora. Así se lo hemos explicado a su excelencia por ser la mejor fórmula, ya que de esa forma no se hace una adjudicación de bienes que fueron del Estado al propio caudillo. Es decir, máis claro auga, non? Para intentar burlar esa prohibición, pois é polo que se fixo, digamos, toda esa operación, non? Alambicada, de subasta, compra por un intermediario que depois ya vende. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.